Lisardo non sei se estará de acordo ou non con isto das xiadas, porque non sei como leva o tema das xiadas, Lisardo. Como sempre, na nosa páxina oficial de Facebook, o Cancelo Luar 1293. Oiches, queres mandarnos fotos de tal, como a xente que nos está mandando fotos. Boas noites. Boas noites. Que tal? Hai que ir quitando o árbol que a Navidad xa hai uns días que pasou, oxe. Bueno, Lisardo, mira, estamos a falar do frío que vai fai. no deixar para o ano que ven. No, aparte que estamos con Nadal branco, non? Como estamos Sí. aí con É tanta xiada, é Sí, xiada. a xiada como levas? Vou Por Xiadas. día a min que brillaba moito. Eu levo mal, meu. Ela brilla sempre. Estou cheo de feridas por todos os lados. De que? Amigo, levas mal, entón. É que son sabañós, entón. Que sabañós? Xa para chá. Rompeu unha bolsa de auga, que entón? E generosa non quixo comprar outra e meteu o gato na cama. E de noite a dar a volta, rebuñome todo. Ai, amigo, é o gato. Dios, por E forrar, necesitará o médico logo. Necesito, pero é que, bueno, Bueno, vou lá, porque se veño envinagrado de todo. Veña, vaya, pensei que ánimo. serían os sabañós. E reláxese, que malo Non hai pasou maneira, idade. eu non sei, cada día sei menos. Isto... Moi buenas. Hombre, Lisardo, ¿qué tal? Hombre, Lisardo, hombre, Que tal? Lisardo. Que tal? Veño, vaime estoupar a cabeza. Vaime salir o corazón pola boca. Dios, Dios, pero a ver, sentes aí, Dios mío, tranquilícese que vexo algo alterado. algo. A ver, home, que lle pasa? A ver, dígame. Que me lle pasa? Que me vai pasar, home? Fun a mañá á caixa sacar cartos. Os meus cartos, non os deles, os meus. Sí, sí, sí. Sabe o que me dixeron? Eu que sei. Que teño que sacar coa tarxeta no caixeiro. Ah. Eu non me entendo co traballo ese, entende? Eu dixi, quero que me atendan na ventanilla, Claro. como se fixo toda a vida. Ten que ser. Por nada, na ventanilla só la ten das 9 ás 9:30. Hai que estar ali media hora papando a mosca, ali abrindo a Sí, boca. home, sí, é que de verdad. E dixi, pois quero poñer unha reclamación. Sabe o que me dixeron? Eu que sei, As calquera cousa. reclamacións hai que poñelas por internet. Por internet, bueno, Mire, bueno, isto xa é o collín colmo. un cabreo, casi os rebento a todos a bastonazos. Pero mal que veo ali un de seguridade que era grande, tuveño medo, senón matos a todos. Pois casi é o que tiña que facer, é darlle unhas É bastonazas, unha non é que de vergüenza, verdade, é é que... un cachondeo. non sei a que punto Eu vos non sei chegar. este se non me subiría a tensión moito. No, debeu subir que Porque está ben colorado, home. Pero Dios. espere, déxeme botar un Isto vistazo a será dun atención. viño que lle tomei. Levanta aí a manga, me levanta a manga que usted xa ten a tensión complicada, non vai a ser que se lle me dispare, despois armamos aquí un lío. Pero Me bueno, dispara e me mato. xa me si vexo nervioso, pero bueno. Pero bueno, voulle dicir unha cousa, A verdade que ten usted razón, Eu non vou ter. Ten razón porque, vamos a ver, o que están facendo coa xente maior, isto xa non ten nombre, A verdade que non ten nombre. Porque agora, vamos a ver, comprar todo por internet. Non, pagar todo con tarjetas. Pero vamos a ver, home, pero non se dan conta de que non todo o mundo está digitalizado, caramba. E ademais, hai que ter un dispositivo bo, hai que ter conexión a internet, e hai que sabelo facer, que non todo o mundo sabe, home. É que isto de verdad, isto é un abuso e un atropello aos maiores. Isto xa pasa de castaño oscuro, caramba, porque isto así non pode ser. Home, é que claro, Dios, é máis, ainda por riba, queren aforrar personal a conta deles. E hai que se dar conta dunha cousa, son maiores, sí, son maiores. Maiores sí, pero non son tontos, home. Ai, me rebentar o brazo. Ostras, oi, perdón. Menos mal que estou pausa, pensei que me cortaba o brazo. É que a mí estas cousas en vinagre, me entende? E veño máis arriba e non me acordou. Xa, Bueno, pero polo menos oio, a tensión tena ben. menos mal. 28 de mínima. Bueno, Bueno, Dios, está ben. é que a mí estas cousas pódeme, de verdade, Dios, por gustoume moito, gústame moito que usted a favor do trato personal da xente maior, home. Por supuesto, Gustoume como non vou moito, estalo, sí, por señor. supuesto. Pero, unha pregunta. Dígame. Nos horas, ainda siguen facendo a consulta telefónica. Sí, ainda hai algo de teleconsulta, sí. Xa. Sí, algo hai, pero bueno, E para pedir a cita, hai que pedila por internet. No, a ver, hai a aplicación móvil Xa. que está moi ben porque usted ali ve as citas que ten, pode cambialas. Aparte, eso está chupao. Está chupado, Está chupao. E para saber se ten o coronavirus, hai que ir á farmacia a comprar o predictor e meter o jarabuxo na nariz e facelo na casa. Sí, home, pero a ver, eso tamén, a ver, é un É autotest. unha risa. É un autotest. Autotest. É un autotest, é moi fácil. Autotest, autocita, autotodo, autocarallo. É unha atrapallada todo. Entende? Vamos a ver, usted está mezclando a sanidade coa banca, non ten nada que ver. No, que non ten que ver xo, sei. Vamos a ver, os da sanidade son temas moi complejos de organización
que usted non logra entender, non ten capacidade para comprendelos, entende? Non lle dá a cabeza peso. Non teño capacidade, Lisardo é parvo perdido. No, tampouco digo... Somos tontos. Mira, voume, No. porque viña de mala hostia Pero e me vou de peor. Pero que non se enfada, home, que non me refería a eso, home. Pero como non me vou enfadar, home? Como non me vou enfadar? Mire, voume porque... Pero vamos a ver, Que? Pa onde vai? Marcho. Pero tira que me pagar, que isto xa é a costumbre de que non paga nunca, home, que de verdad. Quere cobrar. Home, que? É que? Pois mire, Sus. Fafo, póñase de pé, ó. Para que quer que me poñara de pé? Póñase de pé, ó. Póñase de pé. Sí, Póñase de pé. sí, xa está. Quita a carteira. A carteira. Quita a carteira, cá traer carteira. Vale, tampouco. Vale. Ahora quite 100 euros aí de bolsillo. 100 euros, ben. Quite 100 euros de bolsillo aí. Moi ben. Ahora volvo a guardar na carteira. Ah, bueno, guardar na carteira. Xa está. Xa está, pois ten razón, pois está chupado. Chupao o qué? Coño, autocobro, carallo. Auto qué? Parrachá, veña, Pero home, que veña, autocobro, veña, pero... Dios, pero será posible, Jalloso, pero... Estes queren nos tomar o pelo, ya Cuidado que pilla a aquí min. temos moita sanidade, hai moita sanidade. Oi, non, Moi pois ti ben. tamén vas cobrar a calquera hora.